tardes, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a hablar de la tasa de saneamiento, del convenio de defensa o EMAFESA, entre otros temas. Y para hablar de todo esto nos acompaña el alcalde de Ferrol, Jorge Suárez. Muy buenas tardes. Muy buena tarde. Pero antes de empezar con estos temas, ¿qué tal ayer la gala del deporte? Una gala que reunía el año 2015 y 2016, ¿no es así? Sí. Pues bueno, creo que foi unha gala espectacular, unha gala chea de emocións, creo que son deses momentos, pequenos respiros, que nos dá a gobernabilidade desta cidade tan complexa, creo que todo o mundo quedou moi satisfeito. A mí agrádame ver que hai un tecido deportivo tan organizado, tan consolidado nesta cidade. O único que nos queda é agradecer aos funcionarios e funcionarias que fixeron posible que ese acto fose tan, tan emotivo, con tantas persoas co sonriso na súa faciana, en especial pois a homenaxe que se fixo unha persoa importantísima para o deporte ferrolán dos últimos anos, como foi Isidro Silveira, que, bueno, lamentablemente deixounos hai pouco, o que desexamos para toda a súa familia, pois, a maior das sortes posibles. Dejamos el tema del deporte y vamos a un tema un poco más controvertido. Esta semana tenía lugar un tercer pleno extraordinario para hablar de la tasa de saneamiento. No se consiguió nada, no se llegó a un acuerdo y ayer tuvo lugar una junta de portavoces para hablar del tema. ¿Se llegó a un acuerdo? Bueno, eu, con todas as dificultades que hai, con todo o que supón gobernar con 8 concelleros e concelleras, que ningún outro grupo quera dar un paso á fronte para colaborar na gobernabilidade da cidade, estou, como é parte da miña natureza, optimista. Creo que a reunión de onte serviu para dar pasos adiante, para ser conscientes de que hai que anticipar unha cuestión primordial por a que levamos décadas esperando, como é o saneamento para as familias que viven do mar. E creo que estamos todos de acordo en que hai que antepoñer eses intereses a calquera outro tipo de intereses, que aquí non temos que falar nin de vencedores, nin de vencidos, nin de partidos, nin de siglas, senón de cidade. Creo que onte na Xunta de Voceiros quedou acreditado que todos os grupos pois somos conscientes de que, para incluso de cara a nosa propia imaxe como clase política, é fundamental chegar a acordos. Onte, polo menos, demos algún avance nese sentido. Estou convencido de que ese compromiso de que o 1 de abril estivera en marcha o saneamento da nosa ría vai estar cumplido, porque os grupos vamos a ser o suficientemente responsables para facelo. Xa chegará o momento de facer as autocríticas necesarias. Nos tamén erramos o levar 3 veces un asunto sen ter os consensos necesarios para aprobalo. Pero bueno, eu creo que non hai que flaxelarse nin darse latigazos, senón mirar para adiante e tratar de chegar a son acordos o máis rápido posible. Como ya vimos en los 3 plenos anteriores, no se llegó a un acuerdo. En esta ocasión, en esta reunión, ¿se vio por lo menos el brazo a torcer del resto de los grupos? Bueno, eu creo que es non falar de brazo a torcer tampoco... No, sino el brazo a torcer, sino la idea de que vamos a llegar a un acuerdo todos juntos para poner la tasa. Eu creo que sí, creo que se chegou a un acordo de camiñar todos polo mesmo camiño, que, como decía, que non se vexa que hai gañadores ou perdedores, que isto non é unha cuestión política de campaña electoral, senón que estamos falando de algo moi serio como é o saneamento da ría, cuestións que nos deberá manter unidos como cidade, igual que ocurre co tema do ferrocarril, igual que ocurre co tema de defensa. Creo que hai posicións de cidade que está por encima de posicionamentos políticos, e creo que eso somos todos conscientes, todos teremos que facer cesións con todas as cautelas, que sempre calquera desequilibrio na forza, pues, como vemos na Guerra das Galaxias, pode ocasionar alguna perturbación. Pero creo que, bueno, a responsabilidade, a cidade de Ferrol está por encima de todo iso. Esta junta en la que en un primer momento se hablaba que partes de grupos políticos no iban a asistir en ella, asistieron todos, ¿verdad? Sí, yo creo que, bueno, o único nota discordante do pleno, que con todo respeto por a súas posicións, eu sigo insistindo en que Iván Rivas es mi amigo, y que, pero con todo iso, pues, non quiso estar en ese acordo que tomamos no pleno. Pero ainda así, veo a Xunta de Voceiros, eu o considero positivo, ainda que logo en calquera momento se desmarque, mantén unha posición coherente, que ainda sendo coherente para nós, creo que para o resto dos grupos é prácticamente indefendible, porque non é asumible que haxe un saneamento sen que teña unha fonte de financiación, porque
hai uns custos, ten que haber uns ingresos. Pero bueno, respeto completamente os seus posicionamentos, estando convencido de que ao final do camiño vai ser difícil que partindo desas posicións de máximos vai a estar nun acordo. El otro día venía Ana Massafret y hablaba de este tema, de la tasa de saneamiento, y comentaba que por un lado no entendía cómo el Partido Popular, habiendo presentado una tasa similar, no aceptara esta que se presentaba, y por otro lado comentaba que el Partido Socialista actuaba de tal manera como una rabieta por haberse ido del Concello. ¿Usted opina lo mismo del Gobierno local? Bueno, eu creo que Ana Rodríguez Massafret, unha das concelleiras actuales, ainda que o seu posicionamento ideolóxico é o máis distante do que teño eu, estamos en polos opostos, sí que é unha das concelleiras que máis respeto, porque creo que sempre nas súas manifestacións é clara, ademais ten ideas que sempre anticipan, como digo, a idea de cidade a calquera outra posición ideolóxica. Pero creo que non é bo entrar a valorar, o PP vai contra unha tasa que ele mesmo aprobou. Na posición de Rodríguez Massafret é fácil facer esas declaracións. Eu creo que teño que ter unha posición de alcalde que está por encima de dos grupos políticos, como digo, pensar única e exclusivamente en que un de abril este funcionando o saneamento da ría. ¿Ve factible que se ponga en funcionamiento esta tasa de saneamiento el 1 de abril? Non, eu creo que o saneamento vai se poñer en marcha o 1 de abril, temos solicitado unha reunión urgente con Aguas de Galicia para ver como articulamos xurídicamente o sistema, porque, como sempre dicen, técnicamente é posible poder poñelo agora mesmo. Unha vez que activemos ese saneamento, se financiará con recursos propios ou con a colaboración da Xunta de Galicia, nos haremos un prazo de 2 meses máximo para activar esa tasa. Entón, eu creo que o 1 de abril vai funcionar o saneamento, pero non a través dunha tasa que teremos que agardar a poñernos de acordo e facela máis rigurosa posible, máis asustada, porque as tasas únicamente o que se lle cobra a cidadanía pode ser para pagar o servizo única e exclusivamente. De ese pleno extraordinario celebrado el martes había 5 temas, 6 temas a tratar, uno de ellos era Emafesa. ¿Cómo ve la situación económica? Bueno, a situación de Emafesa é complexa, ben derivada dun saneamento que se tevou no ano 14 con unhas instalacións que non foron recepcionadas debidamente, que se asumiron custos enormes por reparacións estructurais cando somos nós os titulares da explotación e que se pretendían imputar a través dunha tasa que debería financiar única e exclusivamente a depuración, non todas as obras que se acometeron. É algo que, bueno, non sempre dixemos. Primeiro paso é activar o saneamento da ría, o segundo paso pedir e depurar responsabilidades. En todo caso, eu creo que Emafesa é unha empresa pública que pola súa configuración e polos seus estatutos está controlada pola parte privada que representa a minoría do capital, pero que nun futuro, antes ou despois, ben porque venza o prazo no 2030 ou ben porque iniciemos un proceso de remunicipalización, vai ser 100% privada. Por tanto, é unha empresa que debemos proteger porque nos protexemos o interese público desa empresa e porque queremos que siga viva para algún día xestionar directamente o servizo de agua dende o Concello de Ferrol. En relación con esta empresa, la portavoz del Partido Popular le acusaba de ser incapaz de nombrar a los 2 miembros de su gobierno para sustituir a los concejales del PSOE que se habían ido de consejeros de Emafesa. ¿Tiene previsto nombrar pronto a los 2 nuevos consejeros? Sí, bueno, es una acusación infundada, no estemos marcha de tiempo hasta que se sobindeiro pleno y antes del Consejo de Administración estarán nomeados. Precisamente antes de facerse nomeamento nos queríamos convidar ao resto de grupos a formar parte dese Consello de Administración, así se lle dixo a voceira do Grupo Popular que non quere entrar no Consello de Administración. Eu creo que, bueno, respetable a súa opinión, pero as cousas é moi fácil vir unha vez a semana ao Concello a dar unha roda de prensa cargando as tintas, pero se queremos arreglarlas creo que hai que facelo dende dentro. Se non se quere formar parte do Consello de Administración, pois non se poden tomar decisións que vayan en favor da supervivencia da empresa, que, como insisto, é pública, ainda que teña participación privada. Outro de los temas estrellas deste ano, esos presupuestos, se presentou un borrador. En que momento se encuentran? É o momento de que presenten opciones os outros grupos? En que estado están? Bueno, deus un prazo amplo para presentar alternativas ou para presentar alegacións. Creo que, bueno, en vista de que non houve ninguna alegación, pero que sí que hai intención de facelo, polo menos por parte do Grupo Socialista, que nos tenemos abertos a ese tipo de propostas ou achegas que queiran facer, daremos xa o formato
estable para elevarlo a unha comisión e a un pleno. Daremos o trámite formal e ordinario, ese borrador vai se convertir en documento e seguirá os trámites ordinarios para a súa aprobación. É certo que se ralentizou con todo este conflito que creo que do que non nos debemos sentir orgullosos ningún grupo político en relación co saneamento, todo este ruido que se xenerou dentro da sesión plenaria, enfrentándose colectivos tan que deberan estar no mesmo sentido loitando xuntos como son os mariscadores, é unha plataforma que, bueno, hai nada, forma parte do noso propio cerne como unidade popular, pois non é un espectáculo bonito, así que ralentizou un tanto a presentación destes orzamentos, pero agora mesmo é urxencia número un, unha vez que desatasquemos o saneamento. Por otro lado, lleva unas semanas que no para, reuniones en Madrid, reuniones aquí. Vamos a comenzar por aquella viaje que hizo la semana pasada a Madrid para dialogar, entre otros aspectos, con el Ministerio de Defensa para hablar de ese convenio de cesión de las parcelas en desuso. ¿Cómo fue la reunión? ¿Qué se sacó en claro? Bueno, yo creo que las circunstancias mudaron muchísimo desde este convenio, desde lo anterior. É un tema moi complexo que sí que merecería unha explicación polo miúdo pública de unha hora e media, dúas horas para explicar por que nos non queremos asumir o convenio tal e como está redactado. Pero resumindo, creemos en primeiro lugar que se introduciron dúas parcelas que foron as que fixeron que houbera que pagar 500.000 euros, que no anterior convenio non existían, era un convenio non lucrativo. Esas dúas parcelas, unha é Monteventoso, que xa saíra nunha posa pública e quedará deserto, polo tanto, non unha parcela de intereses, e ninguén apostou por ela, e outra é Mandiá, que é solo rústico, pero que está contemplada como solo industrial nos plans de polígonos industriais da Xunta de Galicia. Polo tanto, é unha parcela que deberá ser froito dunha negociación directa da Xunta de Galicia e Defensa, que son os que van ao final decidir que se vai facer nesa parcela e o Concello únicamente vai aparecer como pagador se aparecemos dentro dese convenio. E a outra circunstancia fundamental é o Sánchez Aguilera, onde había previsto unha construcción de 480 vivendas, un centro comercial, e a cambio se urbanizaría esa zona facendo un investimento Defensa a través da promotora que adquirirá esos terreos de 12 millóns de euros. Está claro que o mercado actualmente non vai haber ninguna promotora interesada en facer esas 480 vivendas porque teria que desenvolver 12 millóns de euros para organizar o Sánchez Aguilera. Por lo tanto, hai que reestudiar ese convenio, trataremos de facer adendas que melloren e recuperar o que é unha parte principal e crucial para a cidade que é o cuartel Sánchez Aguilera e todos os terreos colindantes. Otro de los objetivos que tenía en esa visita a Madrid fue reunirse con Hacienda para hablar del plan EDUSI. ¿Cree que en esta ocasión se concederá la ayuda comunitaria? Eu estou convencido, como dixen antes, sempre como unha optimista. Son unha persoa moi optimista, se non o fora non estaría aquí, porque estamos recibindo palos de todos os colores diferentes, e non seguimos adiante coa mesma forza e mesmas gañas, porque creemos no que facemos. Se resolverá no mes de abril, ainda con todo haberá unha terceira convocatoria, pero estamos convencidos de que desta convocatoria imos a cadalo. Son fondos importantísimos, que son 15 millóns de euros para Ferrol e Narón, e creo que, bueno, non só pola cantidade, senón por todas as cosas que se poden facer, porque demostrar que Ferrol e Narón poden ser cidades irmás, e non temos que ir porque era un escenario de confrontación como se fixo no pasado. Otra de las materias que le quiero preguntar es sobre esa de que el gobierno local se ha adherido al convenio de colaboración entre el Instituto Galego de Vivienda y la Federación Galega de Municipios y Provincias para el programa de viviendas vacías. ¿En qué consiste exactamente? ¿Cómo nos va a afectar? Bueno, yo creo que es fundamental superar o concepto de quién está a fronte de cada administración. Nos estamos dispuestos a colaborar con Xunta de Galicia, estamos dispostos a asinar este tipo de convenios, o único que pedimos é lealdade, porque moitas veces sí que vemos que a Xunta de Galicia ven a facer anuncios de grandes investimentos en Ferrol, como é o saneamento da Malata ou como é unha posible residencia de ancianos na zona do Boial, e non conta co goberno local, non só para aportar ideas en torno a eses proxectos, senón para facer ese tipo de anuncios que gustaríanos estar presentes e ter a nosa opinión. Ese programa que vimos asinando vai facilitar que calquera persoa que estea en risco de sufrir un desafiuzamento podamos actuar rápido entre as dúas administracións, tanto o IGUS, que ten un número importante de vivendas na zona de Caranza, como nos, que temos un parque de vivendas público en Recimil, podamos actuar rápidamente que ninguna persoa se vexa en situación de desamparo por falta de entendimento entre dúas administracións.
Otra de las reuniones que ha tenido a lo largo de esta semana fue el lunes para hablar de ese tendido, mejoras en el tendido ferroviario. ¿Qué conclusiones se sacaron en esa reunión? Bueno, pues a conclusión, aí sí que optimismo é máis prudente, porque é certo que doe moito, como alcalde da cidade de Ferrol, e doe moito a cidadanía de Ferrol, escoitar palabras que o Eixo Atlántico está concluído, que está funcionando moi ben, cando o Eixo Atlántico se considera Vigo-Coruña, e Ferrol parece pues, Un olvidado. que se quere deixar morrer. Vémolo pues, na situación industrial, vémolo na situación de investimentos nas infraestructuras que son fundamentales para dúas cousas. A primeira, asentar a poboación, que estamos sufrindo, por desgracia, unha sangría poboacional de 1.000 habitantes por ano, sostenida durante 20 anos. E, por outro lado, para o asentamento de industrias, é importante que teñan unhas infraestructuras que fagan útil esta cidade como unha fonte para a riqueza industrial. O investimento que nos dinden o Ministerio de Fomento que fai falta para un tendido ferroviario que poda unir Ferrol-Coruña nun traxecto de 25 minutos de 900 millóns de euros, eu creo que ben o merece esta comarca pola falta de investimentos nos últimos 30 anos, porque creemos que bueno, a conexión ferroviaria que se está facendo Santiago-Ourense ou todo ese AVE, todo eso, non podemos deixar unha comarca que afecta a 500.000 persoas, unimos Ferrol, unimos Coruña, onde hai un trasiego constante de persoas que traballan en Coruña, que viaxan todos os días, que traballan en Ferrol e viven en Coruña. A vida universitaria tamén está afectada e, polo tanto, creo que ese paso que dimos cunha reunión de alcaldes, diputados, pues debe seguir sumando voces críticas para impoñer a nosa posición e, finalmente, ese investimento se realice. Son mucha gente que se ha sumado en el Parlamento gallego, presentaba una propuesta no de ley el Partido Socialista, pero el otro día visitaba el plató de espacio abierto el diputado popular, Juan Juncal, y era optimista, pero a la vez realista, porque comentaba que sí, que la idea era esa, pero que no había presupuestos para esa mejora. Bueno, eu creo que el ten un papel importante que xogar. Nos convidámolo a reunión, por motivos de Hacienda non puido Eso estar, comentó aquí que no le pero hubiera nos, gustado dende asistir. logo, contamos con él, como digo, por encima de cores políticas. Creo que todos os representantes públicos da comarca debemos estar unidos, porque sí que é certo que é un investimento importante, pero se o demandamos con forza, argumentando, que creo que temos argumentos de sobra pola falta de investimentos nos últimos anos na comarca, pues, o mesmo que se vai construir esa infraestructura do tren ao porto exterior, que se non se materializa en que empece a haber contedores no porto exterior, non vai servir de moito, pues temos que fazer a mesma forza para conseguir esta infraestructura. Estou convencido de que, bueno, grazas a quen sexa, que aquí non estamos para colgarnos medallas, ao final, se conseguimos a masa crítica suficiente, vamos a conseguir ese investimento. Hace unos días también anunciaba que se iban a destinar unos 600.000 euros para la empresa de baches. De nuevo, se seguirá contando un año más con una empresa privada, pero ¿sigue a favor de seguir con una gestión directa de estas empresas? Sí, eu creo que, bueno, hai un pouco de xogo demagóxico en tanto que nos acusa de privatizar servizos. Nos sempre dicimos que estamos a favor da remunicipalización de servizos, pero con dous factores clave. O primeiro, non deixar de prestar un servizo á cidadanía, prestarlo da forma máis eficiente posible, e o segundo, que non perxudicar postos de traballo. Entón, sí que é certo que se vai abrir ese proceso de licitación onde hai traballadores que van cobrar un salario por facer ese servizo e ao mesmo tempo estamos dotando de persoal e dotando de maquinaria a cuadrilla municipal. Son pasos que hai que ir dando progresivamente. Outro día, nun curso de remunicipalización que hubo en Compostela, impartido polo Vicente Rebetor de Valladolid, que é das persoas que máis coñecen este tema a nivel estatal, dicía que o tempo mínimo para remunicipalizar un pequeno servizo, non un dos grandes, lixo tal, que son 2 anos. Entón, nos camiñamos firmemente, pero non podemos deixar de prestar servizos como a reparación de viais, porque estas cousas non se consiguen de noite a mañá, hai que explicarlas ben, hai que conseguir uns informes xurídicos que lle dean soporte, e o vemos noutras cidades, como mesmo Compostela, que están co servizo de guindastre, e levan dende inicio de mandato ata agora, dando pasos, e aínda quedan pasos por dar. Nos fixemos pequenos avances,
falo, por exemplo, do servizo de socorrismo, que sempre foi prestado por unha empresa privada e agora presta directamente o Concello. Temos a sorte de ter unha empresa de aguas que, ainda sendo mixta, pública, temos unha empresa pública de turismo e o guindastre pues, sempre foi prestado por funcionarios públicos. Por lo tanto, creo que temos que poñer un pouco máis en valor os funcionarios e funcionarias que traballan no Concello e tamén considerar que as cousas pues, van co seu ritmo e, bueno, non se conquistou Zamora en unha hora e Ferrol pues, leva algo máis de hora e media por as súas connotacións. Queda clara la intención sí. que se tiene, entonces. Sí, sí, nos non renunciamos aos nosos postulados ideolóxicos, o que pasa que non somos tan inconscientes para poñer en risco pues, que de repente os viáis deixen de arranxarse ou que se preste un servicio deficitario. Otro de los temas que interesa es saber ese proceso en el que se encuentra la inversión de los 8 millones de euros anunciada para la eliminación del talo de las pías. Sí, ese tema fue tratado en el Ministerio de Fomento también. Había una partida xa no orzamento 2015, xeral do Estado, perdeuse. Había outra no 2016, perdeuse, e seguimos insistindo en que se volva a orzamentar e que se comece esa actuación. É unha actuación moi importante porque creemos que a conexión de barrios é unha das prioridades que levamos no noso programa electoral. Esa conexión produciríase entre Bertón e Caranza, o mesmo que a pasarela de Santa Mariña, o mesmo que o cuartel de Sánchez Aguilera, e crear unha unión de cidade que agora mesmo non se dá, porque, por desgraza, pues, eu creo que non se planificou ben, e temos un navallazo da autovía que si facilitou o acceso norte, pero cortou a cidade en dous, ou un navallazo do ferrocarril que tamén cortou a cidade, e deixando partes moilladas. Por lo tanto, eses investimentos, agardamos que teñan nos orzamentos xerais de Estado e que se executen. Sí que se deron avances nos estudos de impacto ambiental, nos estudos de exposición pública, bueno, o que nos transmitiu o secretario xeral de Infraestructuras, que siguen pensando que esa obra se vai a meter lo antes posible. Pues Jorge Suárez, muchísimas gracias por venir esta tarde y resolvernos todas nuestras dudas. Muchas gracias a vos. Y gracias a ustedes. Ya saben que nos pueden seguir en nuestra página web, que les recuerdo www.cvferrol.es, o si lo prefieren a través del canal a la carta en YouTube. Que tengan una muy buena tarde.